Unha visión un tanto diferente da Guerra Civil Española pode verse dende hoxe na Casa das Campás de Pontevedra. Estamos acostumbrados a que la historia la escribamos los adultos, incluso la reescribamos y la vayamos cambiando según nuevas informaciones o incluso según intereses políticos. En este caso concreto, quien escribía la historia eran los niños y son ellos los que a través de ese lápiz, de ese papel, nos transmiten lo que era su punto de vista de la historia, que no deja de ser una cosa trágica. Trátase da mostra E ademais debuxan, unha colección de 48 obras gráficas realizadas por cativos e cativas durante este conflito bélico. Durante la Guerra Civil, aproximadamente 200.000 niños tuvieron que abandonar sus hogares. Estos dibujos que hicieron los niños en el año 37, 38, 39, su fuente de inspiración no era ni la televisión, que entonces no existía, ni internet, que no existía, ni siquiera los tebeos. Su fuente de inspiración era su propia realidad, su propia experiencia. Y en base a esa experiencia, pues fueron transmitiendo estos dibujos. Esta exposición xorde do traballo que no 1938 realizou un grupo de cuáqueros norteamericanos que visitaron as colonias infantís que se estableceron no levante español. A partir dos debuxos dos nenos organizaron accións para recadar fondos. Quedaron tan impactados del valor, no solo artístico, que muchos de ellos lo tienen, sino también del valor documental de estos dibujos, que varios cientos, más de 1000, se llevaron a Estados Unidos. En el año 38, en Nueva York, en un centro comercial, organizaron una exposición con ánimo de recoger dinero para ayuda material a estos niños que estaban refugiados en el Levante. As pezas que agora se expoñen en Pontevedra son reproducións dixitais de orixinais que se atopan, por exemplo, na Biblioteca Nacional de España e no Arxiu Nacional de Cataluña. Foi Vladimir Merino, fillo dunha destas nenas da guerra, quen lle deu forma. En muchos de ellos aparecen escenas de aviaciones. En una ciudad en la que se esté bombardeando, imaginémonos, o ametrallando, imaginémonos el ruido estrepitoso que pueden hacer los aviones volando a poca velocidad. Pues eso es algo que quedaba en el interior de los cerebros de los niños y que lo transmitieron perfectamente a través de estos dibujos. A nai de Merino foi unha das cativas que durante o conflito foron trasladadas á Unión Soviética. El mesmo naceu alá. O seu exilio viuse prolongado polo inicio da Segunda Guerra Mundial. Este grupo de nenos ten tamén o seu espazo na exposición. Hay 40 dibujos procedentes de los niños del Levante español, que la mayoría eran refugiados de Madrid y de las zonas centrales, y hay 8 dibujos en la sala de abajo a la entrada procedentes de niños que estaban en la Unión Soviética. El conglomerado de todos estos, el conglomerado, la colación de todos estos niños es la que da fuerza a esta exposición con un carácter ya no solo nacional, sino también internacional y con el apéndice de la Segunda Guerra Mundial. A mostra poderá visitarse en Pontevedra ata o 5 de xuño. Ademais, Vladimir Merino dirixirá visitas e charlas para escolares da cidade. Pro público xeral será o 8 de maio ás 7 da tarde, con entrada libre ata completar cabida.